Esta é a terceira das 4 patrulleiras lixeiras con que a Xunta de Galicia está a reforzar o servizo de gardacostas. Punta Falcoeiro, con base en Ribeira, xa está operativa para realizar tarefas de rescate, loita contra o furtivismo e protocolos anticontaminación. Esta embarcación súmase ás patrulleiras Punta Promontoiro, con base en Celeiro, Punta da Guía, con base en Vigo e un futuro buque en construción que terá base no Porto da Coruña. Un investimento total de 3,5 millóns de euros, o que hai que sumar o reforzo do cadro de persoal con máis de 40 novas contratacións. Galicia é a única comunidade autónoma que dispón de un servicio propio de guardacostas, un servicio que ten entre as súas funcións a loita contra o furtivismo, pero tamén importantes labores de salvamento marítimo e loita contra a contaminación. Neste afán de seguir sendo os primeiros, levamos dende o ano pasado reforzando os medios tanto materiales como humanos. Máis de 42 persoas se incorporaron ao servicio de gardacostas. Tamén 3 embarcacións, 2 xa están operativas, unha en Celeiro, outra en Vigo e esta nova en Ribeira, e a cuarta se incorporará a mediados de febreiro na base de Coruña. Tamén está prevista a construción dunha patrulleira de altura que sustituirá a Paio Gómez Chariño por importe de máis de 6,5 millóns de euros. Hemos xa lanzado tamén un concurso, unha nova embarcación, unha patrulleira de altura que se está construindo xa, que son máis de 6,5 millóns de euros, que vai a sustituir a Paio Gómez Chariño. Con isto, xunto con 17 coches novos que tamén se lle compraron para o servicio de guardacostas, pois queremos seguir defendendo un servicio que este ano cumplirá xa os 30 anos de operatividade, un servicio que é punteiro e que dende Galicia aportamos todos os galegos para que Salvamento Marítimo do Estado dispoña das mellores condicións de traballo na nosa comunidade.